Desde comisións, desde un principio, puxémonos. Nós sempre defendemos que é necesario un pacto educativo neste país. Levamos, creo que esta é a 7ª reforma educativa, e iso é insufrible en 30 anos. E é necesario que estabilicemos o marco normativo. Pero tamén somos conscientes de que non é posible, porque hai un partido que se opoba a calquer tipo de pacto. O seu único objetivo é implantar o seu modelo educativo. E calquera outra alternativa vai a esgotar. Na pasada legislatura estivo a piques de chegar. Incluso o PP parecía que iba a entrar. En o último momento, cando albiscou que estaba en condicións de acadar a maioría absoluta, botouse fora, porque sabía que iba a chegar o momento de volver outra vez, como acontecer na legislatura na que tiveran o poder, de volver a traer a súa lei. Lembrade que naquela só Coalición Canaria apoiara a lei. Nesta, nin siquiera, na máis absoluta soedade. Pois tampouco lles importa. Cando o ministro falaba de que era necesario consensos, non se reuniu con ninguén. Imagino que se reuniría cos oligarcas do CDE ou coa oligarquía mundial que lle dictaron que reforma educativa tiña que fazer neste país para apoiar a educación ao seu servicio. Pero co resto dos interlocutores sociais que tiñan que participar non se xuntaron en absoluto. Por lo tanto, nós desde o principio plantamos de frente a esta lei a través de movilizacións, a través de comunicados, a través de entrevistas e reunións difundindo cales son as consecuencias que vai para ter con pais, con profesores. Houve dúas folgas xerales contra esta lei. Hai que recoñecer que tiveron unha parte moi activa alumnado e pais fundamentalmente. Votamos de menos máis implicación do profesorado, e agora mesmo, ante a absoluta negativa do goberno a dialogar e a buscar pontes que nos permiten aproximar posicións, o que decidimos foi presentar ante as comunidades europeas, ante o Parlamento Europeo e ante o Defensor do Pobo, recurso de inconstitucionalidade, porque esta lei, entendemos nós, vulnera 9 artigos da Constitución e 5 disposicións europeas. Por lo tanto, digamos que é outro elemento máis nesta ofensiva para intentar paralizar esta lei. Lei que nós entendemos que ten os días contados. A que dura a legislatura do PP, apostamos e confiamos que non sea máis que os anos que lle quedan. Porque hai un compromiso firme de todos os partidos políticos, agás de UPN e o de Rosa Díaz, de rodar esta lei cando cheguen ao poder. Non sei, isto é unha cousa moi rápida, cedo a palabra ao meu compañeiro. Moitas grazas. Agradecer aos compañeiros e compañeiras de Esquerda Unida por Liña o convite. Xa é a segunda vez que aterro por estes lares, non? Viñen aquí cun acto de cultura contra a mentira, non? E para mí, bueno, é unha viaxe longa, unha peregrinación desde Compostela hasta aquí, pero unha alegría estar aquí. Al 11, non? Idesme permitir que comece cunha paráfrase do verso de Neruda. Podo escribir os versos máis tristes sobre ela, non? Sobre al 11. Desde o ano longo que levamos no Parlamento de Galicia, como dicía, levamos un ano pouco longo no Parlamento de Galicia, pois loitando a miña parella de feito, que é Ramón, que ele é o que leva, é o voceiro da Comisión de Educación no Parlamento de Galicia, e como dicimos entre os dous, pois estamos traballando duro en cooperación con absolutamente todos os colectivos que están en Galicia traballando contra esta lei, non? É dicir, claro, cando me convidaron a vir aquí a esta mesa me dixeron, bueno, tes 5 minutos, claro, en 5 minutos é moi difícil concretar, porque al 11, lóxicamente, dá para moitos temas, como os que trataron aquí os compañeiros, a compañeira e o compañeiro que me precederon no uso da palabra, non? Eu voume centrar simplemente nun aspecto que é o da democracia, a relación da 11 coa democracia, simplemente, non? Xa sei desargumentar seguramente que a segregación por sexos, a confesionalidade, que xa se tocou, mesmo o imperio da competitividade,
pois, lóxicamente, son probas incontestables de que estamos ante unha lei involucionista, de que estamos ante unha lei antidemocrática, contraria, lóxicamente, aos valores que víamos no vídeo, co que se iniciaba esta mesa redonda, porque non hai que esquecer, a LOMCE é a lei do Partido Popular, e, polo tanto, é unha lei fortemente ideologizada e que responde aos mandamentos de colectivos de presión como a FAES, de onde ven o señor Berg, por exemplo, como o PUSDEI ou incluso como os círculos de empresarios, non? É dicir, polo tanto, é lóxico que esta lei educativa conteña todos os elementos que benefician ao Partido Popular e ao Partido Mayoritario. Pero tamén temos que agradecer que, lóxicamente, do outro lado, por vez primeira, tivo a oposición unánime de prácticamente todos, non? Por tanto, vou me centrar simplemente noutros feitos, non nestes, noutros. E quizáis introducir o mellor algunha nota discordante, pero, bueno, xa se verá, si estou de ánimo ou non. Quizáis o feito máis coñecido desta LOMCE é a morte do Consello Escolar, tal como se coñece hoxe en día, non? É dicir, un Consello Escolar que se vai ver privado de capacidade xestora e decisiva, é dicir, de poder decidir, simplemente vai ser un órgano consultivo, un órgano onde familia, alumnado, administración, concello, pois estaban aí, polo menos intentaban chegar a puntos de acordo a puntos de solucións para mellorar a vida da comunidade educativa do centro, pois, lóxicamente, iso vai desaparecer con esta lei, non? É dicir, inda que, bueno, tampouco hai que edulcorar o funcionamento dos consellos escolares actuais. É dicir, hai vacantes que non se cubren, non todo o mundo se presenta de forma voluntaria, etcétera, etcétera. Pero, se hai algo mal, mellórese. Non o que fai precisamente o Partido Popular, que é empeorar e eliminar. Outro feito para min fortemente preocupante é o que ten que ver con toda a dirección do centro educativo. É dicir, o director, directora, vai dispoñer e propoñer. É dicir, convértese nunha especie de elemento plenipotenciario. E iso, lóxicamente, o feito de que xa o Consello Escolar non poda decidir nin elexir o director, directora, pois, lóxicamente, introduce un elemento de risco, que é que a administración vai ter un amigo, amiga, que sexa da súa corda, normalmente, como correa de transmisión e de dominio dese centro educativo. Iso é un risco evidente. Ben, ante este poder absoluto, non, da dirección, lóxicamente, pois, a min sorprendeu-me moito a falta dun berro unánime do profesorado, nese sentido, é dicir, houve como unha especie de conformismo neste aspecto concreto do poder como plenipotenciario da dirección, como dicindo, bueno, o mellor así hasta me libero de burocracia, me libero de papeleo, sin darse conta de que detrás hai un perigo evidente de falta de democracia que é terriblemente perigoso, non? Por lo tanto, eles falan, eu podo falar aquí perfectamente do que pon aquí, non di, bueno, leo, as accións de calidade educativa que deberán ser competitivas suporán para os centros docentes autonomía para a súa execución, tanto desde o punto de vista da xestión de recursos humanos como de recursos materiais e financeiros. Para a realización das accións de calidade, o director do centro disporá da autonomía para adaptar os recursos humanos ás necesidades derivadas dos mesmos. A tal efecto, disporá das seguintes facultades: a. Establecer requisitos e méritos específicos para os postos ofertados de persoal funcionario docente, así como para ocupación de postos en interinidade. E B. Rexeitar, mediante decisión motivada, a incorporación a postos de interinidade de persoal docente procedente das listas centrales. Representa un ataque tremendo aos dereitos dos traballadores e das traballadoras do ensino e representa, sobre todo, unha mordaza. Podemos chamar que é a dirección mordaza. Porque se o director, a directora, ten o poder de seleccionar e decidir que profesor, profesora prosegue nese centro para o ano seguinte,
Cantos profesores, profesoras poderán secundar a campaña, por exemplo, de insumisión al 11 ou de calquera outra circunstancia que supoña opoñerse ás políticas ocultistas, secretistas da dirección? E, cando digo isto, falamos en consecuencia, porque Ramón e eu coñecimos a realidade dos centros de formación profesional integrados que están funcionando xa desta forma. En efecto, únicamente 3 centros, dos 23 ou millóns que fomos, estánse opoñendo de forma radical, desde dentro, o propio profesorado, a como funcionan estas direccións, de forma oculta, gochada, os orzamentos non se fan públicos, externalízase e privatízase todo. É dicir, esa foi a avanzadilla desde hai 5 anos, de feito, non é algo así, e eles mesmos o dicían. Somos o laboratorio a través do que empezou a espera, digamos, al 11, non? E, polo tanto, todo isto de selección de profesorado, de poder decidir que liña, que especialización quero para este centro e que precisamente a Xunta de Galicia non vai autorizar, pois significa que existirán centros gueto, tanto gueto para alumnado de excelencia, que para nós é mala educación, porque, lóxicamente, un alumno que se educa nun gueto de excelencia é un alumno que ignora de forma absoluta o que é a vida, a realidade, porque vivimos nunha sociedade diversa e plural, non unha sociedade homoxénea e por arriba, non? Hermética, pechada. Por lo tanto, esos son os riscos, e algúns deles, hai moitos máis, casi toda non é un canto á antidemocracia, pero sí que quería simplemente insistir na morte do Consello Escolar tal como o coñecemos hoxe, e sobre todo que a dirección vai depender agora da vontade dunha persoa, non vai ter a obriga de cumplir, digamos, coa democracia, sino que vai depender da súa vontade e vai ter todo o poder absoluto nas súas mans para precisamente ir contra o que deberá ser a democracia.